Amigos, amigas, parroquia, boas noites. Bueno, pues otra vez aquí, ¿no? Otra vez aquí. En fin, muchas veces se habla de que el fútbol es como la vida, ¿no? Bueno, pues igual que de una semana para otra cambia el entrenador, cambia el estado de ánimo de algún futbolista, la gente se viene arriba y parece que estamos muy altos. Te puede llegar un golpe de realidad o un trámite. En el día de hoy, os avanzo, yo personalmente no voy a ser demasiado catastrofista, pero wow, lo del otro día en Mendizorroza fue una cosa difícil de digerir, sobre todo porque venía el Celta muy bien de competir en partidos muy distintos. Llegaba a un estadio que evidentemente no es un escenario fácil y el equipo rival tampoco venía en mala dinámica, ni mucho menos después de esa victoria frente al Atlético de Madrid, perdón. Pero es que claro, lo que vimos en Mendizorroza por parte del Celta, yo no sé si podemos estar hablando del peor partido de la temporada del Real Club Celta. Y esto, amigos, lógicamente son palabras mayores. Pero es que, claro, el Alavés es cierto que tenía la fiesta por los 100 años de su estadio. El Alavés está salvado ya. Ya estaba salvado. Se podría decir virtualmente antes de empezar la jornada. El Celta sí que venía con un poquito más de necesidades o con un muchito más de necesidades. Y pareció todo lo contrario. Intensidad, acierto incluso de los jugadores, los duelos, luego miraremos así por encima los datos, las estadísticas. Y realmente pues el Celta no estuvo hasta tal punto de acabar los 90 minutos más añadido con 0 tiros a puerta, 0 tiros a puerta, amigos. Jugándote el descenso, 0 tiros a puerta. Hay cosas que evidentemente desde el banquillo se tenían que haber mejorado. Supongo que va a ser un paso más en el aprendizaje de Claudio Giraldez. Bueno, él mismo después echaremos un ojo a la rueda de prensa post partido, admitió que le pasó el Alavés por encima totalmente, asumiendo responsabilidades y haciendo autocrítica incluso. Pero es que el partido es dantesco. El partido es dantesco. No sé si es peor la primera parte, la segunda. ¿Cuál de los 3 goles es peor? Si me da más pena por el resultado y la clasificación o me da más pena por los 1200 aficionados del Celta que se desplazaron hasta Vitoria. Es que claro. Fue un partido raro. Yo lo comentaba en redes sociales. Uf, se me recuerda un poco al trámite que todos los celtistas tenemos que pasar, a ese partido bisiesto que sin comerlo ni beberlo te va a tocar. Un partido que llega cada X tiempo y que sabes que te lo vas a tener que comer, en el cual el Celta no solo no da la cara como debería, sino que directamente no sale a jugar el partido. Y ayer, pues bueno, creo que fue el caso. Ya digo, muy decepcionante el Celta por la dinámica en la que venía sobre todo. Veremos qué pasa ahora. Estáis hablando aquí, ya os leo en el chat del Villarreal. Cuidado con el Villarreal. Pero bueno, yo considero que esto es una fase más en la adaptación de un Claudio Giraldez que continúa aprendiendo, como es lógico, y que, bueno, pues el proyecto sigue adelante. Es difícil, pero bueno. Un bofetón a tiempo, quién sabe si nos ahorra cosas peores. Yo creo que esto le va a hacer aprender al entrenador de Real Club Celta y más de un jugador del que luego hablaremos, pues evidentemente vuelve a quedar señalado. Andoni Hernández, que se acaba de suscribir. Oye, gracias a todos por las suscripciones. Somos 2.956 suscriptores. Bueno, estamos ya camino de los 3.000 suscriptores, ¿eh?
Así que muchas gracias a todos los de YouTube por suscribiros. A ver un momento, porque, claro, tengo que poner aquí el chat, por Dios bendito. Pero bueno, ¿cómo estáis vosotros? Ya digerido. Vamos a pensar que, oye, esto tenía que pasar, pero esto es como cuando Gabri Veiga deja de meter goles 6 jornadas, 7 jornadas, 8 jornadas seguidas. Esto tenía que pasar, amigos. Es que yo no soy excesivamente dramático por eso. El partido es muy malo, es malísimo, pero el partido es inevitable también. Así lo creo, ¿eh? Eso no le quita responsabilidad a más de uno que lleva aquí, bueno, jugando y cobrando muchos años o muchos meses y que ahí no hay adaptación que valga. Bueno, que no os descubro nada tampoco. Ya sabéis de qué va el asunto. A ver que ponemos el chat rápidamente por la pantalla. Porque tenemos al señor Andoni. Ya sabéis que fueron alrededor de 1200 valientes hasta Mendizorroza. Y nos habla Andoni Hernández. Buenas, chavales. Mucho ánimo a los celtiñas desde Gasteiz. Seguro que os salváis. No creo que el Cádiz haga muchos más puntos de los que tenéis. Si ganáis 2 partidos más salvados. Ojalá, ojalá. Muy buena gente los celtiñas que vinieron por aquí. Grande, Andoni, grande. Mucha gente. A ver. Yo hablaba con Coldo de Radiomarca de Vitoria allí en la previa. Y bueno, yo creo que todo el mundo coincide en que siempre hay muy buen ambiente entre ambas aficiones. Lógicamente ayer, bueno, la fiesta fue completa para el Alavés con ese centenario de Mendizorroza, pero realmente recuerdo, corregidme si me equivoco, si hubo alguno que estuvo allí, muchos aplausos de los aficionados del Celta a su equipo cuando acabó el partido. ¿Vosotros os imagináis qué hubiera pasado si 1200 aficionados hace 2 meses se hacen un desplazamiento y se comen este partido? Bueno, pues habla de muchas cosas. No sé si para bien o para mal. Yo quiero pensar que para bien, pero bueno, ahí estamos. Ahí está Antón por el chat también. Oye, ayer estuvimos en el Bar Celeste. Ayer estuvimos en el Bar Celeste, ya no es la primera vez que hablamos de esta desgracia, amigos. Pero bueno, para hablar yo mejor quedarme callado, así que vamos a escuchar al señor Claudio Giraldez. Vamos a poner rápidamente la rueda de prensa post partido antes de entrar en la tertulia. Y ya sabéis que Claudio Giraldez, pues bueno, la autocrítica le cuesta un poquito menos. Y ayer, pues hizo fe de ello. Vamos a escucharlo. Claudio Giraldez ayer, al término del Deportivo Alavés 3, Real Cruz Celta Vigo 0. Hola, ¿qué tal? Claudio, Roberto Carlos Carballo da Radio Galega de Galicia en Goles. Tal vez o teu peor día como ha estado esta derrota con máis de 1000 afeccionados na bancada, sobre todo o xeito na que se produce? Sí, seguramente sí. Un día fastidiado, no hemos estado bien, no hemos estado a la altura del partido, de la afición, del momento de la temporada, no hemos estado bien. Tenemos claro los motivos del porqué, creo que no hemos arrancado bien el partido, que nos han ganado en todas las situaciones de duelo, de intensidad. En ese juego directo de ellos no hemos sido capaces de ganar ni la primera ni la segunda, y con la pelota pues todo lo que hemos intentado construir nos ha faltado precisión en la última situación, velocidad de la circulación, no hemos estado cómodos en ningún momento y el rival nos ha apretado muy bien, ha hecho un buen partido a nivel defensivo y un partido muy vertical que lo esperábamos y que no hemos sido capaces de defenderlo bien. Claudio, pero que foi un problema máis de xogadores, de rival, de que foi? No, el primer responsable soy yo, siempre. Igual no hemos sido capaces de transmitir bien la idea del partido, de dar las soluciones correctas. Creo que el rival ha sido fiel a lo que venía haciendo, ha jugado muy intenso en los primeros minutos en la presión, saltándonos con los extremos hacia adelante como preveíamos que podía pasar. Nos hemos equivocado dándoles de comer por dentro en 2-3 situaciones de inicio de partido. Han creído y cada vez han ido queriendo cada vez más, han ido siendo cada vez más intensos, que es algo muy difícil, que lo han hecho muy bien ellos y nosotros pues hemos ido un segundo tarde, todos los segundos balones para ellos, balón parado, no hemos sido capaces de ni siquiera igualarlo y en situaciones de juego directo y de duelo nos han pasado por encima y es algo que no nos puede pasar en estas alturas de la temporada. Ojalá podamos mejorar, entender más situaciones del juego, pero también pasa por una situación individual que tenemos que ir corrigiendo y estoy seguro que lo vamos a hacer, que volveremos y que lo haremos con más fuerza como hemos hecho en los partidos anteriores. Hoy evidentemente el equipo no ha estado bien, no me ha gustado y es justa la derrota.
Muy didáctico. Hola, mister. Buenas tardes, en Igual de Cueva en directo para Radio Vitoria. Entiendo que pues está haciendo autocrítica de la totalidad del partido, pero es igual de cierto que la primera parte perfectamente le han podido penalizar, pero ha llegado al descanso con empate a 0. Y entiendo que haya intentado cambiar todo. La gran diferencia entre una y otra parte es que en 10 minutos en la segunda parte les han hecho 2 goles, ¿no? Y que a partir de ahí el Celta ha intentado cosas a las que quizá no está muy acostumbrado, ¿no? De lo que ha sido la falta de acierto en la primera parte y la esperanza para el Celta, a la resolución muy rápida con 2 goles también muy rápidos en la segunda mitad. Sí, la primera parte más situaciones de mala defensa Buena pregunta, mala defensa centro lateral, partido igual más igualado, el control nuestro con la posesión a partir de esos minutos 10 que nos robaron varias veces, nos amenazaron, sin acabar de dañar, de hacer daño, de intimidar a la portería rival. Al final el rival te sigue creyendo, siguiendo hacia adelante, no fuimos profundos en ningún momento, y todo lo que creo que construimos bien en muchos momentos de la primera parte, en fase 1, fase 2, no fuimos capaces de generarlo peligro, convertirlo en peligro, y en la segunda parte, saque de puerta, acaba un gol, juego directo de ellos que nos dan la primera o la segunda acción y acaba en un gol y una situación de un error nuestro individual en una cesión. Hablaremos en banda contraria del papel de Jørgen Strand Larsen, ausente en el día de hoy por quinta amarilla. Ya sabéis que aquí le leemos la cartilla al señor Jørgen Strand Larsen habitualmente, pero ayer igual hubiera sido distinto el partido, sobre todo para saltarse esa línea de presión del Alavés que te comió del minuto 1 al 90. Eso sí que tiene mérito. Creo que por empuje, Lo estás poniendo a cámara rápida, está a 1.25, sí, Antón, sí. Por creencia del rival y por una intensidad de situaciones de duelo que nos han pasado por encima en ese aspecto y que tenemos que mejorarlo. El resto, creo que después del 2-0 sí que tuvimos situaciones cerca de la portería sin convertirlo en peligro y el rival nos ha podido hacer daño con nuestros riesgos, situaciones de equilibrio, de jugadores mucho más ofensivos, todavía con menos jugador capaz físicamente para poder competir en ese juego directo, pero bueno, estábamos 2-0, sabemos que teníamos que arriesgar ahora mismo y bueno, como te decía, creo que es un resultado que es justo, que no hemos estado bien, no merecimos nada más y a reflexionar, a mejorar y a pensar ya en el partido de Villarreal, que estoy seguro que haremos un partido igual de bueno que lo hicimos el último día en Las Palmas, en casa, igual que hicimos en el resto de partidos anteriores. Hoy simplemente pues creo que no nos ha salido nada, no ha sido un buen día ni en lo colectivo ni en lo individual y a volver a partir de mañana a trabajar con más fuerza. Cos poucos partidos que quedan, crees que pode pesar isto anímicamente ou non? Es cortita, Hai que pensar na versión anterior das Palmas, con poucos partidos que quedan agora, porque o marxe de erro prácticamente queda ese mando que fan Cádiz e Mallorca. Creo que es mejor tener un día malo que tener 3 o 4 medio malos. Hasta ahora creo que hemos estado en los partidos en los 4 anteriores. Creo que ahí está la clave, ¿eh? Creo que ahí está la clave de por qué no estoy yo aquí llorando o rompiendo con todo a esta hora de la noche. Y tratando que pasase lo que ha pasado, creo que lo que queríamos que pasase en cada uno de los partidos. Estamos cerca de controlar los 4, hemos podido ganar los 4. Hoy el rival nos ha borrado, ha sido mejor en ese juego directo sobre nuestra última línea, que no hemos estado poderosos ni hemos sido capaces de ganar la primera y la segunda. Y a partir de ahí pues ha pasado mucho más lo que querían ellos, han sido mejores. A reflexionar, a intentar mejorar en este tipo de partidos. Es un partido que no tiene nada que ver con los anteriores que habíamos jugado y no hemos estado a la altura, como te digo. Tengo claro que el partido de Villarreal va a ser totalmente distinto por nuestra parte. Tengo claro que en lo que hemos estado mal y lo que tenemos que corregir. Nada más, gracias, buenas tardes. Venga, gracias. Pues ahí están las palabras del señor Claudio Giraldez. A mí, no voy a decir que me tranquilizan, pero siempre es de agrado sentirte. Me cago en la madre que te parió. Joder, qué susto me ha dado. Siempre es de agrado sentir que ves algo parecido a lo que te cuentan, ¿no? Entonces, pues bueno. En fin, yo qué sé, cosas veredes. Ay, ¿cómo se puede explicar lo de ayer? Porque eso... Es que es un partido tan malo, amigos. Tan malo. ¿Cómo se puede jugar tan mal un partido de fútbol jugándote tanto? Es que yo quiero rescatar alguna cosa, pero es que no se me ocurre que... Luego hay que hablar de los MVPs y demás. No sé. No lo sé. Ojo lo que comenta Antón aquí por el chat. Creo que lo importante es seguir apoyando al 100% a Claudio y al equipo porque además el Celta depende de sí mismo para mantenerse en primera. En lo que vamos entrando en la tertulia... Habrá que ver qué pasa. Porque amigos, ya sabéis que este mediodía, ahí lo tenéis, un gol propio de Omar Mascarell, ha remontado el Cádiz al Mallorca y la clasificación a esta hora de la noche está tal que así.
Ojo lo que voy a decir, ¿eh? No lo voy a decir. No lo voy a decir, pero el Cádiz nos rasca un puntito más. No solo eso, sino que el golaveraje, que parece casi insalvable, pero como nos pongamos a jugar así, lo vamos a conseguir, se vaya empatando. Y además de todo esto, son 31 puntos los que sigue teniendo el Celta, 26 los que tiene el Cádiz, está ahora mismo a 5 puntos, más diferencia de goles, en este caso beneficiando al Celta. El Mallorca sigue un puntito por encima. No es descabellado que el Mallorca acabe peleando también la permanencia con estos dos maulas, como son el Celta y el Cádiz. Pero es que a mí el de debajo, amigos. Yo el Granada hace 3 meses que lo doy por completamente ya desahuciado. Bueno, pues se le ocurre al Granada fichar a Sandoval, que tiene más años que un bosque. Ganar 2-0 al Alavés, empatar en campo del Athletic Club y ganar 3-0 a Osasuna. No creo, ¿no? Está a 10 puntos, quedan 15 por jugar así. Raro sería, pero bueno, aunque no nos pille el Granada, por lo menos, quiere decir que el 19 de mayo el Celta no va a tener 3 puntos regalados. Y eso ya es un traspiés. Que no nos ven un axeito, amigos. Esto no ten xeito ningún. Bueno. En fin, vamos con la tertulia ya porque si me pongo a hablar yo solo aquí, sube el pan. Amigos, tertulia postpartido, ya lo sabéis. Celta, apañada histórica, apañada de época. Pudo ser mucho peor. Tendremos que destacar también alguno debajo de los palos, sobre todo. Así que vamos ahí a desgranar todo lo que nos dejó, lo poquito que nos dejó el Celta en esta derrota por 3-0 en campo del Deportivo Alavés. Continuamos con el postpartido, amigos, sabedores de que el público es soberano. Y si hablamos de las gradas de Balaídos, no hablamos de la gente, sino que hablamos del bar de confianza del canal. A las gradas hoy en Balaídos. La grada es las gradas o la gente que está en la grada o cuánta gente en la grada. Un bar que además de ser especialista en desayunos es el mejor sitio para hacer la previa en los partidos del Celta y además ir a verlo por la tele cuando juegan fuera de casa. Además de todo, por si fuera poco, todos los domingos sirven pulpo a feira. Vale. Y no sé si son especialistas o no, pero por experiencia propia os digo que los bocadillos de tortilla después de salir del campo de noche... Así que nada, ya sabéis de sobra que están enfrente de la grada de tribuna, pero si queréis estar atentos a las novedades y promociones, que son unas cuantas, os recomiendo en primer lugar que lo vayáis a seguir a sus redes sociales y por supuesto que miréis aquí abajo en la descripción donde tenéis todos los detalles. Ahora, a ver, porque non se en suspense, pero temos xa máis que listo, máis que preparado, non a cabra, que se suele decir en este caso especialmente o señor Iago Aspas, senón a ovella Mario Seijas, que ven aquí a dar a cara a esta hora da noite. Que tal, Mario? Como andamos? Boas noites. Home, co resultado de onte e co xogo de onte, contentos, pois vai ser que non estamos. Eu ainda non son capaz de identificar un pouco a que estamos. Non son tampouco capaz de identificar porque no Discord temos tú un muñeco xogando e eu un gato tirado panzoso sobre un sillón que pon de tranquis. Eu non toquei nada aquí. Bueno, en fin. Bueno, sí, un pouco vai coa personalidade de cada un, non? Si tú un pouco aí panzo tal descansando e eu xogando, non? De tranquis hoxe non estou moito, verdad? Pero bueno.
En fin, partido duro. Estuvemos onte aí no Bar Celeste con Antón e compañía repasando un pouco todo o que nos deixou este encontro e a verdade é que poucas cousas positivas. Creo que podemos destacar a un xogador por encima do resto. Realmente creo que podemos destacar a un xogador e punto. E a partir de aí, bueno, pues creo que traballo noso na nosa faceta de arreglar o país como facemos habitualmente, identificar que foi o que saliu mal o que foi o único que saliu ben onte en Mendizorroza, pero a min deixoume, bueno, pues un pouco abrallado a situación, unha situación que non esperaba porque non pensaba que este Celta fora capaz de xogar así, a verdade. Bueno, eu a verdade é que é que non sei nin como empezar, porque creo que xa de inicio Claudio non esperaba obviamente que lle saíra o partido así. Os xogadores, según, bueno, Claudio dixo que seguramente non se expresou ben ou non o entenderon ben para facer o que Claudio quería, e ao final todo desastre. Eu penso que as claves sobre todo estivo na saída e na creación de xogo desde atrás, porque a presión do Alavés en momentos foi asfixiante e moi ben feita e o Celta non deu saído, e despois nos momentos tamén que se necesitaba mover o balón rápido de un lado a outro porque o Alavés estaba replegado, o Celta non atopou un xogo pero absolutamente nada fluido, polo que non puido nin siquiera crear grandes ocasións de peligro. É que non hai moito máis que rascar. O sea, realmente cando o partido é tan sumamente malo, cando te enfrontas a un rival que máis alá da festa personal que puderan ter era un rival salvado, con poucas aspiracións tanto para arriba como para baixo, realmente, ainda que as matemáticas ainda digan o contrario. E tú que te estás xogando tantas cousas que sabes que cada punto que lle rasques ao Cádiz vais a ver a ouro de que a final de tempada, non sei se para salvarte, pero igual para salvarte con unha xornada de antelación, que sería algo que, oye, de vez en cuando non estaría mal, por un exemplo, por ter un objetivo así a corto prazo, pero que onte houve xogadores completamente superados, falta de ideas, moitas individualidades querendo lucir, outras tantas que volven a sair señaladas porque, pois quizáis, sobre todo nesta maneira, non, que ten Giralde de xogar, ca defensa tan exposta, cas liñas tan adiantadas, pois non é o que máis o pelo lle vai, pese a que algún deles, incluso no fútbol formativo, leve xogando anos xa nese perfil. E a partir de aí, pois, bueno, chega un gol, chega outro, cada cual peor. Hai que falar tamén do balón parado, porque o balón parado deste Celta xa desde o principio de tempada ven sendo algo preocupante, pero especialmente nestas dúas últimas xornadas. O gol que te mete Las Palmas, o segundo gol que te pode meter minutos despois o equipo canario, e o que vimos este partido, a min deixame moi frío. Atrás mal, quitando a portería, da que falaremos despois, pero é que arriba 0 tiros a porta, eu non sei como se explica isto. Isto como non facer ninguna falta en todo o partido. É algo que penso que en primeira división é moi difícil que pase. Non creo que seña especialmente nin moito menos para min culpa dos de arriba. Quer dizer, Tasso Dubicas ten unhas cualidades que non son precisamente as de recibir e tocar balón e asociarse, cousa que Strand Larsen sí ten. E aparte que Strand Larsen sí sabe protexer moi ben o balón, tocar de cara, mover a un lado. Claro, el ven máis atrás, entonces nestas situacións donde o Alavés pois estaba a facer unha presión asfixiante, eu creo que, claro, non é só cuestión desos de arriba que che den apoios e tal, senón que para min tamén a parella de mediocentros eran dous mediocentros defensivos que non eran especialmente creadores de xogo, e para iso só temos un, que era Hugo Sotelo, e non saiu de inicio. Tamén creo que nos perjudicou a posición de Hugo Álvarez neste partido en concreto,
porque os balóns apenas lle chegaron e cando lle chegaron, pois, moi forzados, moi mal, entón, claro, non é o seu sitio, non é o seu sitio. claro, non podías facer ese xogo que estamos habituados de asociar, de incluso encarar e de xogar hacia adiante, que é unha dos factores que ten. E despois tamén o tema de que cando ti estás máis atrás, ti tes a visión hacia adiante, tes moitos compañeiros diante. Nesas situacións, digamos así, que necesitas que hai que decir que é hábil Hugo Álvarez, pero que non é un especialista nesa faceta e que creo que xogando máis atrás houbésemos sacado moito máis. Quero dicir tamén, por exemplo, que Mingueza tamén estivo fora de sitio para min, non moi blando atrás, pero xa non só polo blando, senón se ti queres sacar o balón, pero realmente non tes unha serie de apoios que che permitan facelo, eu recordo no partido un montón de xogadas nas que Mingueza perde o balón arriscando pases porque que realmente non ten bons apoios. O sea, Tasos de Ubicas non lle vou botar a culpa, obviamente. El fixo o que puido e a verdade é que é un xogador que se entrega sempre, pero sin balón tamén hai que xogar e hai que traballar, e creo que, por exemplo, pois Tasos aí non estivo ben. Claro. Yago fixo o que puido e realmente desos xogadores que sí que che vai dando cousas, pero que, claro, pois por exemplo, Jailson e Fran Beltrán tampouco son especialistas en mover o balón rápido e todo iso. Non sei, creo que é un factor de moitas cousas e creo que simplemente Claudio pensou que o Alavés iba a facer un tipo de xogo, unhas cousas, e que fixo todo o contrario, pillounos a contrapé total e vamos, pasárnos por riba. Despois cando quixemos reaccionar, que creo que na segunda parte mellorou un pouquiño o Celta ou tal, pero claro, con marcador tan abultado, tan desgastados físicamente e mentalmente, pois xa non se puido facer nada. Nada que facer. Nos está falando Jota aquí en Twitch de a día de hoy los centrales del Celta no saben a qué juegan. Posicións cambiantes tamén. Volvemos a ver a Nai por esquerda, neste caso sacando o balón, cando parecía que un dos mellores xogadores sacando a pelota era Carlos Domínguez, por ese perfil esquerdo sendo zurdo. A min é algo que isto me chama poderosamente a atención. Non sei se é porque a Claudio non lle gusta como saca a pelota Carlos Domínguez, ou polo que me decanto máis é que non se fía de que sea Unai Núñez o que controle o eje da zaga e domine esa posición. Pois eu vou añadir outra opción que creo que, ou polo menos é o que eu teño de teoría. Unai Núñez toda a súa carreira xogou de central esquerdo, a pesar de ser diestro, toda a súa carreira. E penso que donde se sinte cómodo de verdade é de central esquerdo. Central esquerdo con liña de 3 non é o mismo que... No, claro. Obvio. Pero quero dicir, neste sistema en concreto, Unai non é un xogador tampouco que seña especialista sacando o balón. De feito, creo que ten moitas virtudes. A maior das virtudes que ten é que interceptando o balón é un dos mellores incluso de Europa, os números o avalan. Pero que claro, que despois en outras certas cousas, por exemplo, precisamente saindo o balón, si lle costa máis, e aí onde estamos tendo realmente problemas. Hai xente que está clamando moitísimo a Aidú, e eu creo que Aidú tamén vai ter que xogar nesa parte central, que sí que lle favorece a hora de defender, que é un xogador rápido, que ás espaldas corre moito, pero tamén quero dicir... Aidú non regala eso antes, Aidú moi probablemente hubiera regalado algún deses ao cabo da temporada. Aidú leva regalado nestos anos moito. Estou de acordo, certo. Eu estou de acordo en que Aidú podía haber regalado algún deste de caraja criminal, mandar un pase ao dianteiro do equipo contrario, pero o primeiro gol, se non me equivoco, o primeiro gol dun choque despaciño, metendo a perna do señor Mingueza. Eso Aidú, eu creo que non o permite. Claro. É algo que Mingueza eu creo que lle penaliza desde fai moito tempo, desde que xoga lateral, desde que xoga incluso máis adiante a hora de intentar sacar o balón, agora nesta posición de tres centrales, e que eu, falando na previa, a toro pasado é moi fácil decirlo, pero xa na previa eu falaba de que cos xogadores que ten o
o Alavés que se deixou a Rioja no banquiño, que está Carlos Vicente, que tes tamén a Juliano Simeone, que mira como saliu da lesión e xa lle demostrou o propio Celta, que non xogara manquillo este partido e que xogue Carlos Pérez nunha posición tan sumamente delicada cun xogador que sufre tanto correndo para atrás e defendendo como Mingueza, foi unha das claves do partido que creo que por aí entraron moitos problemas que non fun capaz de entender, e despois do medio campo, que xa falaremos. Correcto, que aparte creo que a Carles non lle... Quero dicir, saíulle ben tanto outro día como o primeiro partido que marcou al Carles, que xogue de carrilero porque lle aporta en ataque moitas cousas, pero que Carles en defensa pérdese. E aparte vou dicir outra cousa, Carles non é un especialista asociándose. É un xogador que é un encarador nato, que ten moitas virtudes de cara aos últimos metros de encarar e tirar a portería, pero non é un xogador que se asocie. Entón creo que Carles nesa posición non vai aportar o que poden aportar outra xente. E creo que sí que é a posición precisamente de Mingueza, que é onde pode dar. Estou de acordo contigo en que onte era un partido totalmente para Manquillo, vamos. Clarísimo. Que pasa que tamén pois hai que contar que o Alavés tamén xoga, que fixo uns planes moi ben feitos e que plantexou o partido e levoulle a batalla a Claudio. Dicindo isto, que a pesar de que creo que Claudio se equivocou, eu estou con Claudio a muerte. Hombre. E que vamos, que xa nos gustaría levar os puntos con Benítez de media dos que levamos ahora mismo. Hombre, está claro. E atención porque temos noticias. E isto é noticia, claro. Non sei se nos escoitará, de momento non a vemos, pero así de xeito un pouco atropellado. Temos un debut hoxe no canal, eh? A ver. Escoítanos, Sara. Non sabemos se nos escoita porque está silenciado. Ainda non está desde o móvil, me está comentando, a ver se pode ir conectando iso, mentras podemos seguir falando e eso é, porque xa comentará. Home, porque Sara estivo alá. Claro, mellor visión de que un deses 1200 afeccionados que saliron escaldados por desgracia de Mendizorroza, seguramente vai ser difícil atopar no día de hoxe. Pero bueno, sobre o que falábamos, Mario, a min costoume moito ver de novo o partido de Óscar Mingueza. É certo que non creo que fora o catalán o que regalara o partido, porque o partido regalou o propio Celta. Se non caeron antes os goles foi por un Vicente Guaita que eu publicaba tamén en redes, que máis alá de Iago Aspas, atención, espectacular, que dominio das teleologías. Isto é unha cousa magnífica. Te decía, Mario, que claro, eu creo que máis alá de Mingueza, se non fora por Guaita, que eu creo que é un dos grandes nomes que vamos a recordar deste ano do centenario, houbera caído un carro histórico e quizás Sara estaría hoxe neste directo con outra cara ainda peor, se cabe. Que tal, Sara, como estás? Ben, un cansadiña de 42 horas aí de ida e volta, pero, bueno. Cuánto foi o viaxe? Espera que te subimos un pouco o volumen, que te escoitamos un pouco baixo. A ver. É que non teño moita voz, igual tamén é por iso. Igual tamén é eso, tes razón. Eu, por exemplo, como non vivo en Vigo, tuve que coller un bus hasta Vigo, logo desde Vigo botamos 8 horas e algo con 3 descansos, estivemos 10 horas ali, e logo outra vez 8 horas e pico, e logo 8 horas por esperar a que viñese un bus para aquí, e logo 2 horas de volta. En total, 42 horas botei. Maravilloso. Pagou a pena ou se tens que tirar para atrás? A ver, o ambiente parece que foi unha cousa bonita, pero que pasa? Se vas ver o teu equipo non sale a xogar ao campo, pois claro, entendo que hai mellores desplazamentos que ese. Sí, a verdad que... Bueno, eu tamén debe ser que estou algo gafe, porque as veces que miralos fora, retornan en todos. Vou empezar a deixar de ir. Eu teño unha pregunta. A ver. De que hai máis resaca? Do partido ou do alcohol do partido? Porque, madre mía. Difícil resposta, a verdade, o sea... O que pasa é que botamos moitísimas horas ali. Ao final chegamos 10 da mañán, o partido non era hasta 6:15,
ou bebías ou bebías. Non, non. Por pura supervivencia, O a cousa é así. Pero, Sí. pero bueno, eu Sara, a verdad, non esperaba que precisamente neste desplazamento houbera tanta xente. Falábamos antes ao redor de 1200 persoas, non sei cuantísimas peñas. Tendo en conta o aillado que está o Celta no mapa de Liga Española, pois evidentemente é un dos desplazamentos que máis cerca quedan, pero tampouco é que quede precisamente preto como comentabas. Non sei se no futbolístico, evidentemente entendo que le valles unha decepción, se esperabas algún tipo de outro plan de partido, ou en definitiva, bueno, como saliche de Mendizorroza, que creo que máis ou menos pues podemos imaginar. Pois mira, mentras íbamos 0-0, eu iba feliz, en plan, bueno, un empate 0-0, me vale, maravilloso. E terem o primeiro gol e dixe, bueno, non pasa nada, se remonta. O segundo, xa me empezaron a caer as lagrimillas e xa estaba eu como, non pode ser, xa. Pero bueno, firmo un 0-2, non pasa nada. O sea, hai que asumir as derrotas, asume. Eu cando meteron o terceiro xa dixe, mira, vou para fora, e ao final non fun, quedei malí, a ver se remontábamos. Sí. Pero bueno. Eu teño outra pregunta, esta un pouco máis seria que Entrevista anterior. Sara, atención con isto. Eu teño unha pregunta. Desde a televisión polo menos daba a sensación de que a afección do Alavés apretou moito, ou sentíase bastante cantando, sentíase bastante afección. Non sei de cara, porque quero dicir, claro, tanto Siareiro do Celta tamén estaría apretando de todo iso, pero non sei como sentíades vos esa afección do Alavés apretando, ou se había pois igualdade, non sei como estaba con respecto á animación ali en Mendizorroza. No, ao principio, por exemplo, sí que apretábamos máis nós, se nos escoitaba máis a nós e pero con diferencia. O que pasa é que foi primeiro, o sea, meteron o primeiro gol, sabes o no Bernabéu cando se poñen o Lazondo Sur e o Lazondo Norte, que é igual, super alto, un montón de xente, o sea, de feito, o espectáculo das bandeiras todas sincronizadas, as faixas, unha pasada. O sea, Comentaba na previa, Sara, na previa que fixemos aquí no canal, alguén no chat, que o Alavés fixera máis pola súa afección no aniversario do campo que o propio Celta no aniversario do seu club. Tú coincides con esta opinión? Un espectáculo bastante, o sea, hubo varios grupos bailando, hasta os xogadores parecía que estaban bailando, o sea, foi un espectáculo puro. De feito, xa te digo, unha pasada. Foi entrar no campo, ver todo o que estaba montado, todo sincronizado. Foi impresionante, a verdad. Bueno, pois xa sobre o partido eu lanzo vos un tema, e é que claro, viñamos de ganar 4-1, os ánimos evidentemente estaban polas nubes, eu me inclúo, non vou repetir a porra que dixen antes do partido por non quedar en vergonza, pero claro, eu onte a primeira das noticias que me levei foi a aliñación. Eu contaba outro tipo de partido, bailaron o Celta, dinnos por aquí con moito criterio polo chat. Eu respecto á aliñación esperaba outro tipo de partido, seguramente o Celta sendo un pouquiño máis protagonista, sabendo taparse ben atrás, porque xa vimos que o propio John Guridi pudo se marchar cun hat-trick, que eu non sei se o señor Guridi mete un hat-trick en toda a súa carreira, e pudo yo clavar ben facilmente o Celta. E sobre todo a min, eu quería destacar o centro do campo, porque claro, tú tes a Kirian Rodríguez, tes a Alberto Moleiro, tes a xogadores de moito nivel da Unión Deportiva Las Palmas, e pos un centro do campo para rascar, para intentar que non teñan tanto balón como eles queren, como é Beltrán e Jailson, pero cambias totalmente de escenario, aparece o Alavés e volves co mismo centro do campo. Eu botei en falta sobre todo a Hugo Sotelo, e xa vos deixo a vos neste aspecto preguntarvos que pensades sobre todo polo centro do campo, xa digo. Bueno, eu creo que xa o comentei antes, o sea, para min era un partido clarísimo para Sotelo, e bueno, para certos cambios de posicións de xogadores, incluso algún xogador arriba, pois doutro talante, pois non sei, quero dicir,
tampouco lle podemos pedir peros ao Olmo. Creo que é algo que é de planificación deportiva de inicio de temporada. Desde o principio eu penso que levamos anos suplicando por un mediocentro de creación, porque tivemos que adaptar no seu día a Denis Suárez, porque, non sei, por moitas cousas, pero que realmente non estamos a ter. E para o único que temos é Hugo Sotelo, súbese, pero non lle podemos pedir a un rapaz así que se lle poña, sabes, o peso de equipo ao lombo. Temos o caso de Brais no seu día, que subeu, destacou, e despois, pois iso, cando Iago estivo lesionado, a xente exigeulle demasiado, e el tamén se quixo botar o equipo a espalda, e ben vimos despois o rendemento de Brais Méndez. Entonces, quero dicir, son rapaces, son novos, e temos que ter paciencia porque temos un futuro tremendo con esos xogadores, pois necesitamos algún outro xogador pois precisamente pois para que vayan crecendo pouco a pouco e non se queimen, non solo por ganar partidos. Entón aí está o tema. E despois outra cousa que quero tamén comentar é que estou un pouco xa hasta as narices da mítica creencia de huevos e máis huevos. O sea, en plan, estou de verdade de acordo que sí que hai que ter intensidade no campo, hai que xogar ao fútbol con intensidade, pero que non en todo é intensidade. E creo que neste partido en concreto é donde máis se ve que tens que ter xogadores que sepan ter o balón no pé, porque senón, pois, é o que digo, 0 tiros a portería. No, por que? Culpa dos de arriba? No, é que non se chegou a crear chegou a crear xogadas como para tirar a portería nin para nada. Entonces, hai que tamén ser conscientes de que non temos tanto equipo como nos parece, porque cando hai un equipo que ao mellor físicamente superior e che sabe presionar e ten o partido moi preparado, pois vamos a sufrir moito, Vamos a sufrir moito. Creo que, por exemplo, contra o Villarreal vai ser outro tipo de partido. Si vamos a poder ter máis ocasións, porque o Villarreal pois, é un equipo que ao mellor tamén atrás nos pode conceder algo máis, pero bueno. En fin. Sariña, ti que dis? Eu non hubiese salido... No, é que hubiese salido un 4-4-2. Foi horrible. É que non pasábamos a mitad do campo con o balón. De verdade que eu estaba ali dicindo vai a chegar o balón en algún momento a nosa portería contraria, non vai a vir para nosa, porque un pouco que avanzaba está de volta para atrás. É que, non sei, a ver, supoño que Xeraldez, lógicamente, conoce máis o equipo e todo iso, pero eu sinceramente non vou ser repetido, o que botei moitísimo en falta foi a Tapia, que pode volver, porque fai falta. A ver cuánto tempo volve, que eso é outra. Hai que falar do tema Tapia. Ou se volve, igual xa nin volve e nin renova e adiós. O sea... No, eu xa te digo, notei non falta moitísimo. Onte é que me quedaría co positivo que de verdade que temos un porterazo, porque es que hubiera sido un 7-0 con outro fácil. Un 7-0, de verdade. Fixo cada parada. Eu creo que vai xendo hora de sacar a palestra o nome de Vicente Guaita. Quedeime un pouco a medias antes, Mario, decíache que botando a vista atrás neste ano do centenario, máis alá de Iago, máis alá da irrupción de Jørgen Strand Larsen de cara a porta, eu creo que hai moi poucos xogadores que vayan ter maior peso nesta tempada que Vicente Guaita. Onte chupou 3 goles, pero os goles que lle puderon caer este muchacho, eu de verdade non sei como estaría Sara a esta hora da noite si ven cun carro dun 5-0 ou dun 6-0 ou vai tú a saber. É certo que despois, oye, a xente sole afrouxar un pouco a cousa, ou quizás algún do Celta se lle alumbra a bombilla e ten un pouco de amor propio e intenta frenar un pouco a sangría, pero é que eu creo que un 5-0 onte houbera sido o natural, sinceramente. Ou máis, un 6-0 ou tamén. Non, é que é iso. O sea, temos un porteiro que eu creo que é verdade que ao principio todo foron críticas de non sei que, vai a vir, xa está maior. O Aper. Xusto, tamén. Mira que eu dixen, non sei este fichaje que va, para nada. O sea, para min foi o mellor fichaje en moitísimas temporadas, sin duda. De feito, firmaría xa hasta 2040. Que se quede aí.
Bueno, a ver, con 60 anos non sei como estará o señor Vicente Guaita, pero é certo que, oye, hai un perfil que lle está saindo, bueno, iba a decir que lle está saindo ben ao Celta nos últimos anos. O señor Agustín Marchesín é a excepción que confirma a regra, pero estos porteiros veteranos, pois seguramente a portería sexa unha desas posicións na que a experiencia é máis importante. Bueno, a min sorprendeume enormemente que o Celta non apostara por Dituro tendo en conta a opción que tiña de Agustín Marchesín, que en principio, bueno, parecía que subía un pouco o nivel da portería porque viña do Porto e, bueno, María Santísima. E ao final, de novo, volve ser Vicente Guaita un dos xogadores que che está dando máis, eu creo que máis competitividade, porque sin querer ser injusto, gustándome moito a canteira e todos estes mantras que repetimos moito no celtismo, había anos que non tiñamos un porteiro que dera puntos. Bueno, eu creo que estábamos xa acostumbrados entre Iván Villar e nomes que foron pasando a, bueno, con tal de que non nos trague demais, con tal de que saque algunha por arriba e tal, vámonos conformando, pero este ano con Vicente Guaita creo que o salto de calidade é notable, vaya. Vicente Guaita empezou ben. Xusto o último programa que estive aquí, Pablo, contigo, que foron a vitoria do Celta, tamén tiven algunha crítica, quer dizer, non rajei así de tal, pero como en plan, bueno, levaba algún partido que tiña a sensación como de que quizáis podía haber feito algo máis nalgún gol, pero vamos, desde aquel programa en concreto ata o de agora, o sea, eu non sei se é que nos escoitou por aquí ou algo, pero vai a nivel, o sea, en plan, eu penso que non temos esa sensación de porteiro seguro, porque acórdome con Dituro que sí que tiñamos esa sensación de que Dituro sí nos deu algún punto, de que parara penaltis, de que o fixera moi ben, pero tamén acordo fallos bastante garrafales de Dituro, que nos costara algún punto tamén, e que penso que con Guaita precisamente iso, esa seguridade de que nos dá puntos e aparte de que non fai ningún fallo grosero, que sempre está moi ben plantado na portería. Eu desde logo que estou maravillado e non me esperaba un rendemento tan alto, esperábame un bon rendemento, pero que ahora mesmo está un rendemento altísimo. É que claro, eu respecto a isto, non sei hasta que punto o dito final desta campaña se me olvidaba por suposto falar do nome de Willow Swedberg, que era un futbolista que, oye, ten o seu, pero tipo, ao final de ano, cando teñas que sacar a lista de cuántos puntos che deu cada xogador, un gol en Cádiz, un gol en Almería, un gol co Betis, un gol contra Las Palmas, que valen moitos puntos, e creo que as paradas de Vicente Guaita neste caso tamén o valen. Ollo ca cuadra de maulas que ten por diante defendendo, para que non cheguen os mínimos valores a portería, porque isto tamén hai que terlo en conta. Non só eso, parece que incluso Guaita é un líder, foi nomeado, lóxicamente, como non podía ser de outro xeito, MVP do pasado partido. E bueno, respecto a individualidades, a min gustame moito o Álvarez, non sei se me gusta tanto o futbolista como o Xerme ourensano que representa aquí aos poucos que estamos desde este lado da parroquia, pero non sei se son eu que entrame menos polos ollos que a maioría da xente hasta agora, independientemente de que neste canal sempre vai ser o mimado, pero onte, e aquí tamén enlazo con outro debate, Manu Sánchez por esquerda, Hugo Álvarez un pouco pisando a área, eu creo que non é o seu sitio, eu creo que non ten tanta esa chispa, que sí que podía ter en primeira ref, pero que en primeira división cámbiate moito o chollo, cando tes que ser diferencial pisando a área rival. Ademais deso, non teño os cambios a man, pero bueno, entraron xogadores como Luca Latorre, entraron xogadores como Willow Swedberg, entrou Miguel Rodríguez, daba a sensación de que se o partido acabara ás 11 da noite iba sin seguir
a calentar polo menos o señor Jonathan Bamba, que eu non sei que pasa con este home, segundo ou terceiro salario máis alto da plantilla, e onte, Sara, eu non sei se tú botaches en falta a Jonathan Bamba, se o viches calentar por ali, ou que pasa con este rapaz, que, hombre, se onte non era o partido para el, pois a ver que lle queda co este marfileño. No, a ver, he de dicir que moito os calentamientos non mirei, a verdad. Estaba máis atento ao partido a ver... Ou moito non calentaron tamén, porque tal como sai algún... De feito, hubo xente que entrou no campo e me enterei 20 minutos despois e dixen en que momento entrou Tadeo. O sea, me quedei como... É que entrou Tadeo tamén, é que... Pero Sara, que gamberra, Sara! Non, bueno, estaba en terceira fila e eu dicía en que momento entrou este señor? Eu non mirei entrar. Non sei. Pero bueno, Ademais, a pantalla da lista de trazo, me poñían os cambios media hora despois, e eu decía, xa entrou. No, pero sí, Bamba, eu creo que Bamba non entrou porque creo que foi hai 2 partidos. Sí. Non sei, hubo en Twitter unha funada. Non sei que fixo, me acordo, pero hubo unha funada desde esa, non volveu salir ao campo. Eu onte, a verdade que sí que comparto opinión contigo, creo que o Breno tocou en falta, porque unha persona que sube moito a pelota hacia arriba, é o que facía falta onte, non mantela tan abaixo. Pero non sei, vai por temporadas así os cambios deste home. Eu tampouco me esperaba que fose a meter a Jailson no once inicial, sorprendíme, de feito, tan seguro. O de onte foi... Foi extraño, é que a palabra é que foi extraño realmente, porque eu hai cousas que non entendo do plan de partido, cousas que non entendo do Celta de Giraldez que xogue deste xeito, e despois evidentemente posta a mirar os nomes, e hai algún que me chirría. O de Dubicas era un cambio máis que obligado, pero claro, que xa te adiante pola dereita, tanto Miguel como Willot como o propio Tadeo que comentaba Sara, non sei que lle di isto a Jonathan Bamba. Ollo que o sente é Claudio Giraldez, que ten 36 anos, que acaba de chegar, que non ten experiencia en primeira e que tamén ten que ter esa personalidade para sentar en principio, unha das grandes estrellas deste Celta. Bueno, tamén hai que decir que Bamba tampouco é un home excesivamente profundo e ao mellor con un 2-0 en contra e todo iso, pues, el buscaba cuchillos. Pues, o sea, pues un igual Miguel Rodríguez... un pouco máis de criterio, porque tendo claro, en conta claro. como era o bloque Pero quero dicir, vez... eu penso que o que fixo, non sei, facendo o cambio, pues era retrasar a Hugo Álvarez para dar criterio no balón e uns cuchillos arriba para atacar, claro, pero penso que chega moi tarde todo e aí está o problema un pouco. De todas maneiras, eu tamén quero decir que sí que creo que Hugo Álvarez pode xogar nesa posición, pero obviamente dependendo contra o equipo que xogues, claro. Porque non é mismo contra a Cultural Leonesa, pois pues, claro, en ese sí. Non, home, pero quero dicir, dependerá moito do equipo contra o que xogues e dos compañeros que teñas por detrás. O que está claro é que non lle vamos botar a culpa a Iago Aspas ou a Tasos Dubicas se non lle chegan balos arriba, porque se non tes quen llos dé, estamos nesa tesitura cando decía Iago, non podo ser el padre e la madre, sabes? Entón eu creo que está faltando un pouquiño, pois bueno, iso. Eu penso que máis que nada pois esa figura de creación de xogador creativo que abarca un pouco de campo, pois como precisamente tivo maior, que ben nos viría un Sergi Darder, por poñer un exemplo, ou que ben nos viría algún tipo de xogador así. Invertiuse de outra maneira, porque obviamente o entrenador era outro, e agora pois Claudio estás adaptando o que ten, nin máis nin menos. E outra cousa tamén que quería comentar é que estamos dando moitos paus á defensa cando creo que é un sistema novo de tres centrais no que creo que necesitan un tempo grande de adaptación, porque na maioría de partidos da súa vida todos os xogadores, tanto Starfel, Unai, poñas o que poñas dos que hai atrás, salvo precisamente Carlos Domínguez, que sí que xogou con Giraldez, pues, é normal que lles coste máis adaptarse a un sistema como a ese, que bueno, é diferente, obviamente, pues van ter máis dificultades ahora mismo. En resumidas, o que quero dicir é que a Claudio deuselle o equipo con 10 xornadas e tampouco podemos agora estar aquí machacando o equipo, senón todo o contrario, temos que darlle a confianza a Giraldez, a confianza aos xogadores
é que porque un partido pase isto non pasa nada. Obviamente, se semos contra o Villarreal con outra caraja, intensidade cero e xogando horrible, pois entonces xa poderá empezar a ser preocupante. Pero de momento, pois eu penso que todo indica que foi un lapsus porque o resto de partidos competiuse e xogouse dunha maneira pois máis que notable. Pero, eu decía onte tamén respecto a iso que me costaría moito ver un partido así en Balaídos, porque se en vez de 1200 entre os que estaba Sara, que bueno, non sei se estaba en modo moi criticón ali na grada ou non, eu creo que se en vez de 1200 son 20.000 en Balaídos, non te van deixar xogar un partido tan sumamente pobre, especialmente no individual. Haberá algún que teña un pouco de sangre e intente tirar un pouco do carro. Creo que houve xogadores que entraron desde o banquiño que sí que se viu outra cousa, é o caso de Luca da Torre, especialmente Hugo Sotelo, que a mí, dentro do pouco rescatable, pois sí que me gustaron ambos os dous xogadores, pero bueno, a partir de ahora nos daban aquí algún outro nome, Carlas Pérez tamén, que non lle gustou moito a xente no chat, falaban tamén de que cuántas asistencias levan en contra Óscar Mínguez e Unai Núñez, que eso será un dato interesante a ter en conta cando acabe o ano, pero bueno, a partir de ahora, decía o propio Giraldez que prefire ter un partido moi malo a ter varios. Eu creo que aí pode estar a clave. Creo que quizáis este sexa un punto máis no aprendizaxe de Giraldez aos mandos do primeiro equipo do Celta, que é mellor perder 3-0 e levar unha bofetada de realidade que non perder 3 partidos 1-0 e ir perdendo puntos con medianías durante todo o ano, que é algo a que nos acostumbramos durante toda a tempada co señor Rafael Benítez, por outra parte. Pero ademais desto, eu creo que hai outra maneira de entender as cousas. E aí sí que lle quero preguntar a Sara, porque este partido, precisamente falando con Benítez, si hai 1200 celtistas que viaxan 700 kilómetros e o partido do Celta deste xeito, o acabar o partido non sei como pode estar o chollo. Cando pita o árbitro, acércanse os xogadores, eu por a tele incluso vin algún aplauso, e isto creo que fai mostra de que, o celtismo tamén está nese barco de que todavía está este Celta nun período de adaptación e que tarde ou temprano, non sei se desta magnitude, pero que tiña que chegar unha bofetada. Como foi ese treito final cando xa co 3-0 os xogadores se acercaron ali, Sara? Mira, estábamos en diferentes sectores todos, eu estaba máis baixo. Cando se acercaron, sorprendeume porque, a ver, todos tiñamos a mesma cara de non se acaban de meter 3-0. Sí, non se acaban de meter 3-0. Pero empezamos a cantarlles, a aplaudirlles, eles nos aplaudiron a nós. Eu creo que hubo xente que, eu polo menos, desa miña perspectiva foi o que mirei, se lle miraba na cara dos xogadores que había algo que non salira ben como eles planearan. Entón, supoño que estivésemos todos ali tamén lle deu forza, porque ao final é algo que creas que non se te escoite, ainda que vayas perdendo te apoyen, creo que é algo moi importante. E a ver, ao final é que é un paso para adiante, o sea, non se pode mirar atrás, tens que ir sempre un paso adiante. Pero hai que pensar no Villarreal, hai que pensar en que o malo de onte foi que, bueno, o Alavés non se xogaba nada, non era unha oportunidade, por así decir, de ganar 3 puntos, porque o Villarreal ven, creo que para entrar en Europa. No. Pode empezar aí a rascar. Por iso, e logo Bilbao tamén ten que entrar, non sei. É que mete medo, ao final mete medo o calendario do Celta, Por iso. Entón, creo que hai que intentar concentrarse o máximo posible, ainda que hai que facer un cambio de xogo en vez de salir 3-4-3 ou 3-3-3, sí, 3-3-3, salimos solo co porteiro xa. No, pero que sí que hai que pensar ben, facer cambios. Eu, por exemplo, estou deseando que volva a Edu xa, o sea, é unha persona que botou tantísimo de menos o campo, non sei. Entón, a ver se volve Tapia tamén, e facemos unha alineación un pouco segura. Eu creo que as baixas sí que van a ter certo protagonismo de aquí ao final da tempada. Se non me equivoco, quedan 5 partidos ou 6, porque non o teño tampouco moi claro. Bueno, por aí máis ou menos queda o chollo.
Creo que quedan 5 partidos, porque si non me equivoco quedan 15 puntos en xogo. O sea que nesos 5 partidos a ver que pasa con Renato se volve e tamén, lóxicamente, o tema do seu futuro. Pero tamén outro xogador como Mihailo Ristic, que está volvendo a entrar aí en dinámica, por que non pode ser tamén, oye, pues un xogador importante. Pois quizás en partidos como de onte, que teñas que ter un pouquiño máis de criterio atrás, que teñas que meter ben o hombro e non andar con medianías. Oye, hai xogadores, unha das sortes que ten este Celta, que sobre todo polas bandas ten diferentes perfiles e vai ser traballo, lóxicamente, de Giraldez darlle un pouco de vida a todo ese asunto. Nos comentaba Marcos por aquí, que teño o mensaje no chat, unha situación un pouco similar a de Sara, que comenta: Pablo, me he desplazado por primera vez a ver el Celta a outro estadio e he pasado 20 horas de bus para un 3-0. Tamén, amigo, le exiches o día de carallo. Bueno, non vou falar de gafe porque o meu balance durante a miña estancia en Madrid o ano pasado acabou cun balance de 12-1 e un punto de 12. Bueno, pues, en fin, 4 goles do Atlético de Madrid, outros tantos do Real Madrid, un 0 roñoso absoluto en campo do Getafe. Bueno, mellor non recordar esos partidos, pero é que claro, son moitas historias como esta, entendo, non me canso de repetir a cifra 2200, porque non queda precisamente, oye, dentro do que hai é unha das máis cercanas, pero o Vitoria non queda especialmente cerca de Vigo. Hai xente que pediría días no traballo, hai xente que deixaría cuartos e ben de cuartos en ir ali, e solo por eso eu non son capaz de entender que este partido bisiesto que decía ao principio, que tarde ou temprano ten que chegar, cada 2 meses é como se fora unha estrella fugaz, sabes que vai tocar un partido que o Celta non lle dá a gana de salir ao campo e valo ter que comer, e o seguinte partido é outra historia completamente distinta, si Dios quere. Pero claro, que sexa cando hai 1200 tipos e tipas ali arriba berrándote, pois o que máis me jode especialmente e o que máis me sorprende tamén, porque vi moita falta de actitude en certos comportamentos, de apoyarse, de pues incluso de correr tamén. E que falaba Mario que non se gaña o fútbol con huevos, pero que onte máis a la que ideas eu vin certo pasotismo, enténdese pasotismo dentro de o nivel de centrado que tens que estar nun partido de primeira división. Pero é que claro, o segundo gol, como se explica se non é por ese motivo? Exceso de confianza? Non creo. Non sei. Eu estaba nun ambiente, nun rollo totalmente distinto ao que estaba vendo sobre o césped. A ver, eu creo que tamén que Dalle. estaba xogando central. Un momento, Sara, un momento. Capa, chao. Un momento, porque o señor Marcos, sabemos que xa é gafe, igual que Sara, evidentemente, despois da tunda que nos queda en Vitoria, por irse hasta Mendizorroza a ver o partido, pero o señor Marcos quere redimirse desto e acabase de suscribir con Twitch Prime ao noso canal. Un aplauso para Marcos. Grande Marcos. Bravo. Grande Marcos por esa suscripción. Sara está flipando. Dice, pero este tío que me está contando, estuve aquí falando da molla que nos quedou onte e me para porse a bailar. En fin, non vuelvo a ir a ningún partido visitante del Celta. Marcos, home, xa irán as cousas mellores, tranquilo. Tampouco hai que ser drásticos. Peor que o do Real Madrid non foi niño, O sea, olvídate. No. Mira, eu fui ao Real Madrid tamén e tiñes que haber visto a miña cara no campo, así. Así que tranquilo que este nin foi o peor, nin será o peor. É certo que pudo non marcar un hat-trick John Guridi en Mendizorroza, pero aquel partido no Bernabéu, no que incluso marca, se non me equivoco, Arda Güler. Eso, sí, é que son as celtadas clásicas que bueno, sabes que van tocar, despois sale o señor Benítez, que pudo levar un 6-0 para casa, só le levou un 4-0 e dice, bueno, este minuto 79, podemos apañar algo. Digo, sí, podes apañar o segundo, o terceiro, despois o cuarto tamén. En fin, o Madrid xa se sabe, por desgracia,
que o Bernabéu é un desplazamento, bueno, que é difícil que che saia ben. Eu fun cando estaba lá un 2-0 triste, de feito, e que incluso foi moita decepción o propio campo, o ambiente, bueno, eso é verdad. Non... Eu, de verdad, dos 4 partidos que fun ver alá, Getafe, Atlético, Rayo Vallecano e Bernabéu, o peor de todo foi o Bernabéu en cuanto a estadio. Non a estadio, sino a xente. Para empezar, a xente é subnormal. Xa para empezar, isto hai que decilo. A xente que vai ao Bernabéu é subnormal profunda. Eu non podo entender que hai un señor que este co seu neto, que era o pobre rapaz estar co seu neto, deixolle eu estar na miña butaca e móvome unha pa izquierda porque, oye, que máis dá, no? Vou ver o partido igual e veña o puto payaso co carné do Madrid que levará 20 anos aí chupando e pagando o carné de madridista. Isto se tiene que mover de aquí, que te levantes, pero con unhas formas, tío, que digo, pero que isto, vou a Vallecas, estou seguro que non pasa. Eu, de verdad, quedei tan asqueado do Bernabéu, a xente que hai ali. Despois, hai 60.000 personas e digo, pero polo amor de Dios, como pode ser? Eu estaba do lado contrario do Celta enfrente. Había 500 do Celta e só lo escoitaba. Digo, pero si, estas cancións, sí, máis todas. Por que só los escoitan do Celta? Digo, pero vamos a ver, 60.000 personas que hai no Bernabéu. Inda que fales co do lado, xa un pouco de murmullo ten que haber. Pois nin eso, macho, nin eso. Eu non vin cementerio, cousa tan grande que eso era como ir ao Museo do Prado. Ao final é unha atracción turística máis. Supostamente dixéronme que na Champions cambia o asunto e que a xente está moi enchufada e tal. Bueno, na Liga, eso é, xa te digo, bueno, pois venderlle o carné ao japonés de turno que pasa o fin de semana por ali, é un cementerio. Pero bueno, xa o que nos falta, pornos a falar do Bernabéu para redondear este fin de semana. Que esperabas de 60.000 fodechinchos metidos nunha tostadora? O sea, que non... Por aquela xinda era media tostadora todavía, estaba aí en plena transformación a tostadora. En fin. Los madridistas son bots programados para dar asco. El Madrid tiene máis afición que el Rápido Bouzas. Bueno, xa está. Son os bots da Wii, os que salen detrás os muñecos. Os colles da cabeza, ¿no? Os poñen a velar. Veña, pues asiento, aí quedas. En fin, vamos a intentar que non nos pechen a Canle por ningún tipo de faltas de respeto. Así que volvendo a este partido, ¿qué rescatades positivo? Oye, vamos a intentar sacar algo bo deste Alavés 3 Celta 0 e xa nos metemos co medallero a falar dos MVPs e dos pufos deste partido. Que rescatades positivo, polo menos para o futuro? Oye, algo hai que sacar para ben. Creo. Pois precisamente que creo que Giraldez vai aprender moito do tema de, sobre todo cando nos fan moita presión, que quero dicir que é algo que non había pasado hasta ahora, un equipo que nos presionase tanto que non nos deixase xogar, porque normalmente o Celta ou levou a posesión o protagonismo do xogo. Tamén levamos en claro de que eu penso que foi, como quen dice, o partido de consagración total de Vicente White, de decir, temos porteiro polo menos para un par de anos ou así. E non sei que máis comentar, a verdade. Entón, Sara, con que te quedas? Por aquí comenta a previa. Pois pode ser tamén, non? A previa pode ser unha das cousas. Eu me quedo Aspas xogando de central. Telita. Eu cando creo que estaba, non sei se era a primeira parte ou a segunda, Aspas pejado a Unai Núñez, si foi a primeira parte, a Mingueza e a non sei que máis alá atrás dixen, coño, tengo novo central. Eu de verdade, o mellor, eu o fichaba como central, nada dianteiro. A ver, o nivel non está moi alá como para pornos exquisitos cos centrales, pero home, perder a Iago Aspas na parte de arriba, pois igual, claro, co que di Sara, acabamos con 0 tiros a porta ao final do partido. En fin, poucas cousas te podemos rescatar deste partido máis alá que xa pasou, que como di aquí o Cádiz non gañou, polo tanto é unha xornada menos para... Bueno, estamos en primeira división, mandan así as datas clasificatorias. E a partir de aquí, pues bueno, supoño que isto será un punto de inflexión tamén para certos xogadores e sobre todo para un Claudio Giraldez que pode ter en conta que, oye, estos equipos, xa digo, non é primeira ref
e igual no minuto 80 siguen presionando, e non podes estar intentando xogar o desgaste e estas cousas, non podes xogar tan bonito, e se te falta arriba un xogador que te libere sobre todo desas primeiras presións como é Jørgen Strand Larsen, pois haberá que intentar amoldarse un pouco máis o que ofrece o rival. Listo o partido, lista a tertulia, non sei se vos queda por comentar algo, se non xa vos vou pedir dous nomes, dous xogadores do Celta para ben, cuidado, porque hai que destacar dous para ben, e outros dous para mal. Cuáles son os dous MVPs deste partido para vos e os dous pufos? Leo vos no chat tamén, a ver, porque ahora empeza a mover. A ver, quero comentar que aparte de que non gañou o Cádiz, como foi un empate, tamén temos que resaltar que o Mallorca sigue na pomada, que é interesante e importante. E despois, dous xogadores para ben. Vamos, Vicente Guaita de Calle. E vou poñer a Luca de la Torre, porque a verdade é que saiu moi activo, gustoume bastante entre líneas, creo que pode aportar algunha cousa diferente, aínda que non sexa de título tal, pero que bueno, que velo sair con ganas e recuperado físicamente, todo iso, pues, a min gustoume, e iso. E despois para mal, obviamente Mingueza tive un partido horrible, eu penso que é o peor que lle recordo, e probablemente non sei se Jailson ou Fran Beltrán, porque quizáis penso que podían haber dado máis solucións no medio do campo para poder facilitar un pouco o xogo cara arriba. Dai o que se di, o que dixo Sara de Iago tan atrás, a desesperación de Iago de que non lle chegaran balóns e todo. Sara, dous nomes para ben e dous nomes para mal. Si os hai, claro, porque Tamén é verdade. Eu para ben, Guaita o mellor, lógicamente, ante todo. E a mí o que me sorprendeu onte intentando levar o balón adiante foi Miguel. Miguel me sorprendeu moitísimo onte. Intentou levar o balón moitísimo cara adiante, intentou evitar un montón de pases, o sea, de pases contrarios, vaya. E a min, sinceramente, me sorprendeu moito. E logo, que ao final do partido colleu e nas acercou máis a nos que o resto, xa acabou de... E para man, para min, sinceramente, onte foi o resto. Jailson, porque ese último cabezazo que podía haber evitado de gol, nada. E logo unha que en directo, non sei como se ve na tele, pero cando estaba defendendo un momento no que eu dixen vai marcar en propia. Entón, aí xa me acabo de rematar e fora. E Mingueza tamén, non sei se non desayunou suficiente onte, pero... Habitual. O sea, pero suele destacar nos partidos, sabes? O sea, entón sorprendeume como, ostras, tuvo que pasar algo fijo. O sea, o lle doi a Barrijo, que sea, de verdad. Foi a previa tamén. E claro, chimpáronse con nós aí as cervezas da lá. Oye, Estrella Galicia en Vitoria. A mitad sí, a mitad de xente, todo o mundo aí Estrella Galicia. Eu optei pro Calimocho. Bueno, aí toda tal. Tens razón. A lá onde vayas tes que adaptarte ás distintas culturas da xente, inda que solo sea por turismo. Sí. Turismo puro e duro. Respecto ao que nos comentaba Sara do nome de Jailson, atención, porque o seu compañeiro de viaxe, Marcos, que estuve ali tamén, los pufos, dice, podemos resaltar la increíble labor defensiva y ofensiva de Jailson, que no ha tocado bola y jugó los 90 minutos. Y Mingueza, que 2 goles llegan por errores suyos. Bueno, coincide Marcos cos pufos de Sara. Creo que un para ben e un para mal, evidentemente, son fixos, como son Guaita na labor positiva e Mingueza como pufo por regalar 2 dos 3 goles. Pese a todo, eu creo que non se perde o partido por culpa de Óscar Mingueza, o cual tamén é noticia, pero claro, se xa o equipo non está moi entonado e directamente tes un xogador que é unha desventaxa competitiva porque regala balos francos aos rivais, pois evidentemente xa tes todas as de perder. Estou lendo por aquí tamén, antes de dar os outros dos meus, que me falta un pa ben e un pa mal, e xa vos deixo descansar, especialmente a Sara, que non terá o corpo para moita festas a estas alturas da película.
MVPs Sotelo Guaita, dice Joseph. Pufos Giraldez Mingueza. Cuidado porque abre un melón interesante, señor Joseph. Pois non digo que non, O sea, Giraldez, a verdade é que equivocouse no plantexamento, equivocouse en nos na cambios maioría de cousas. incluso, Sí. Estou de acordo. E non pasa nada por decilo, E sigo apoiando totalmente a Giraldez e quero a Giraldez como treinador do meu equipo, o sea, as dúas cousas son compatibles. Pufos todos menos Guaita, dicen por aquí. Decía Sara, sí. Que vos vandes a reír, vale? Xa se reí o meu mozo, pero bueno, teño que dicir. Eu cando mirei e sacou, quen fora? Sacou a Unai e a Manu Sánchez, que meteu a William e que máis metera? E a de la Torre, vale. Eu dixen, este señor acaba de non meter a máis defensas ainda, a falta que nos fai, e non saca. Entón aí xa tolei, e dixen, non, tiña que haber metido máis centrales, e máis medio centros. Un pouco faltalle un pouco de sello Benítez ao señor Giraldez, Esto E que onte hubiera sacado un 5-3 e nos hubiera habido ben. Eu o miro. Bueno, non vou falar eu especialmente ben de Giraldez, por Dios. De Benítez deste canal, porque iso sería o colmo para rematar esta tertulia. Leo un par de opinións aquí da xente que nos din Pufo 1 Mingueza, Pufo 2 Mingueza. Bueno, un por cada gol, está ben. Pufos Mingueza, Unai o Manu, MVP Guaita e os 1200 celtitas que foron alá. Sí, señor. MVP Sara, que está en directo despois de ir ali a... Bueno, en fin, a ver aquel historia, a facer turismo. Mingueza falló, está claro, pero miraos el resumen y contar las veces que entraron por la izquierda con Manu Sánchez. Ojo, que comenteme por aquí tamén. Bueno, falando das palmas, un pouco esas son as opinións do populacho que nos comentan por aquí. Eu máis alá de Guaita para ben, Mingueza para mal. Queríame quedar con Sotelo, que o decía alguén tamén por aquí por o chat, para ben. Creo que o pouco que entrou tivo certo criterio, precisamente nunha posición que non tiña nada fácil e moito menos co guión de partido que xa tiña o Celta cando entrou ao campo. E outro para mal. Pois non sei quen destaca máis para mal. É que, por exemplo, eu, a ver, por cambiar, evidentemente hai outros que me disgustaron máis, pero mira, xusto como pon Jota por aquí por o chat, Carlos Domínguez a min onte, mira que eu levo defendendo varias xornadas que seguramente Carlos sea o mellor central que teña o Celta a día de hoxe. Que tamén, bueno, cos nomes que hai son palabras maiores, co rendemento de cada un, pois xa se entende máis. Pero Carlos Domínguez a mí non me gustou en exceso. Creo que non foi o máis destacado para mal. Creo que sería injusto tamén decirlle, sinalar neste caso a Carlos Domínguez neste aspecto. Así que voume quedar con Mingueza e por seguir ca corrente voume quedar con Jailson. Non tanto por Jailson que tamén, sino por Giraldez pondo a xogar a Jailson neste partido. Creo que non era o partido para o brasileño. Despois, se non me equivoco, acabou xogando de central e tampouco ninguna maravilla, nin sequera sacando o balón xogado. Polo tanto, para ben, MVPs, polo menos na miña opinión, o señor Vicente Guaita e o señor Hugo Sotelo. E para mal, teñome que quedar con Mingueza e con Jailson. E con esto, gracias a Dios, creo que podemos ir pechando a tertulia, correr un tupido velo xa deste partido, que esperemos polo ben do Celta que non se repita. Eu non descartaría que se repetira algo similar. Non vos quero meter o medo no corpo antes de ir dormir, porque xa sabemos que isto para o descanso do ser humano non é o máis positivo, pero vou vos dar 5 nomes, nada máis, sacade as vosas propias conclusións. 5 nomes: Villarreal, Atlético de Madrid, Athletic Club, Granada e Valencia. Bueno, veremos. Eu estaba moi tranquilo, xa non estou tan tranquilo, Vai non facer falta cruzar os dedos, vai non facer falta encender velas e ao final o que parecía unha salvación tranquila por primeira vez en unhas cuantas tempadas
A ver que fai o Cádiz, porque evidentemente dependemos moito do Cádiz, pero como se empeza a entonar, vai estar chunga a cousa. Cruzabas os dedos, Mario? Sí. A ver, as dúas últimas xornadas eu penso que, a ver. Digo, Granada a priori Bueno, eu penso que igual van a estar xa en la tumba bien enterrados e que igual, pois eu que sei. E Valencia eu creo que igual na última xa non sei se va nada. Non o sei, espero que non. e o Celta? Despois, eu penso que non sei, eu penso que tampouco nos vamos a xogar na última jornada. Eu penso que na penúltima salvaremos. Así de claro digo. E tú, Sara, tes algunha porra para decir cuántas xornadas de... con cuántas xornadas de ventaja, vamos a decir, antes do final se vai salvar este Celta, ou pensas que vai ter que volver a ser xa sin Gabri Veiga a última xornada que Ya. decía todo? Non sei, eu non comparto opinión con Mario. Eu miro máis o Granada máis ofensivo agora que o comezo de temporada. Me parece que vamos ter un partido un pouco complicado de mirar na casa. Non, na casa non fora. Eu xa lle teño medo Granada, tal como ven, eu o daba por morto ou enterrado, pero cuidado. Por iso. Ao final está... Non é como Almería, que xa subiu o comunicado de lo siento, estamos en segunda. Eles ainda non o subiron, ainda teñen fe. Tú espérate que non remonte, que vayámonos para baixo. Ojalá non, pero... Como nos chimpe para baixo Granada, eu xa... bueno, rompo carné, A ver, porque está xa que non... son 3 equipos andaluces, hai 5, 3 teñen que ir fora, que non hai niño en segunda, teñen que ir para baixo. Pero me dá a min que vai ser un Barcelona-Celta interesante. Larsen vai ter que ser o Gabri Veiga, non lle queda outra. Non sei eu se vai ser se vai ser nese aspecto Larsen moi Gabri Veiga, eu non lle teño moita fe nese aspecto, pero bueno, oye, hai que estar confiantes. Vamos a pensar que isto foi un tropezo non, un meter un pau na roda da bicicleta e caer de morros, pero a partir de aquí vai ir a cousa para arriba. Non lle teño especial fe ao partido contra o Villarreal. Puntuar será máis eu creo máis que válido, polo menos sacar un empate. E teñolle menos fe, o sea, teñolle máis fe a que pincho Cádiz, a que o Celta por os seus propios medios sexa o que se encargue de salvarse. Bueno, 12:05 da noite, xa valeu a broma de falar destos mangantes. Gracias a Dios que polo menos non houbo que lamentar problemas nos viaxes, máis alá da voz de Sara, que sabemos que non acabou na mellor das condicións. Seguramente hoxe ten maior merma física Sara que moitos xogadores do Celta despois de correr 90 minutos ou 96, como é o caso do señor Jailson que decía por aquí Marcos. E nada, gracias a todos os que estuvestedes no chat e por suposto gracias a nosa querida ovella habitual e tamén o debut de Sara hoxe en directo, recién chegada de Vitoria en dudosas condicións físicas, como decimos. Mario, foi un placer. A ver se nos vemos pronto por estes lares e falando de cousas un poquinho máis alegres. Bueno, xa sabes que cando queiras que eu aquí paso mo ben e gústame estar, así que todo un placer volverme a pasar por aquí. Esperemos que cunha victoria outra vez. Esperemos. E Sara, o dito, moitísimas gracias por pasarte. Senta un precedente, Sara, atención, porque foi, de feito, veu da mão do señor Mario Seijas, a primeira muller que acepta a invitación a este canal de besugos. Isto senta un precedente, un antes e un despois. A ver se temos máis participación femenina, porque será por canles do Celta que últimamente temos parrilla para aburrir. Eu, personalmente, participación femenina non adoito a ver. En cambio, meteste na grada de animación e por sorte, pois é outro cantar. Sara, que foi un placer e a ver se repites pronto tamén. Vamos a ver si con mellores noticias. Sí, con mellores noticias, con mellor cara e a poder ser dormindo 12 horas. Pero eu encantado de hacer tamén participar e nada. Miramos con 4-1 contra o Villarreal.
Ostra, vai ser forte. Bueno, un aperto aos dous. Moitas gracias por pasarvos e vémonos na próxima. Chao. Pois aí está, os valientes que dan a cara, amigos. Madre mía, que decides aquí de que hai que mañar un partido en Balaídos. E mellor micro, home, tamén pola voz, Quintáns. Quintáns non falou en todo directo e ven solo a darlle un pavo ahora a pobre Sara. Oye, tedes o tweet o meu último tweet, @PabloVerdeal, tedes aí os perfiles tanto de Mario como de Sara. Idio seguir, por favor. De feito, vou seguir a Sara porque non seguía a Sara. Isto é unha vergonza. E nada. Pois xa estivemos, non? Xa valeu a broma. Como carallo estamos aquí 1 hora e pico falando deste partido, Que non hai nada que decir. Non hai absolutamente nada que decir máis que lamentarnos, fustigarnos, que non ten xeito ningún, amigos, que non ten xeito ningún. Especialmente, a ver, eu creo que no primeiro punto de valentía están tanto Sara como Mario, especialmente Sara, por seu estado físico neste partido por entrar, pero xa inmediatamente despois están as personas, hoxe estuvemos máis en familia, pero estuvestes moi activos polo chat, as personas que un día despois entrades a este canal a ver este jepeto falar do partido do Celta de onte. Eso sí que ten mérito, amigos. E non só eso, senón que, como fixo o señor Marcos, temos hasta suscripcións no día de hoxe para levantar o ánimo, para levantar a curva. Ai, mamá querida. Eso sí que son os MVPs. MVPs, Guaita e Marcos por facerse suscriptor con Twitch Prime. Celta terapia, eu creo que non é terapia isto para nada. De feito, eu xa volvo a estar triste. Xa me había esquecido un pouco do partido. Bueno, foi un fin de semana intenso. Hoxe xornada laboral longa, porque claro, había que documentar o ascenso do Ourense Club de Fútbol a primeira ref e despois ainda máis fútbol de desgraciados. Pero como se pode xogar tan mal un partido de fútbol, por Dios? Bueno, facemos como que isto non existiu. Aí nada, ganhamos 4-1, 4-1 o Las Palmas, hai que estar contentos. E nada. E estoy en el mismo estado físico que Sara, que acabo de llegar a casa. Ainda ten máis mérito se cabe Mario. Sí, Mario sí. Marcos, perdón. A mí no me da miedo el calendario, la verdad. El Celta juega mejor con equipos grandes que con los de su nivel, dice M. Facemos, antes de irnos, unha porra de cuántos puntos sacamos. ¿Qué vos parece? A ver. Atención porque esto me mete medo o gitano do Tenda Bruja. Do tren da Coruxa. Celta Villarreal, Atlético Celta, Celta Athletic Club, Granada Celta y Celta Valencia. 3 o 4. 5 puntos, J, 4. No os fiéis del Granada que irá primado por otros equipos. Cuidado. El Granada dependerá de nuestra actitud. Eu creo que a maior incógnita que queda é o Granada. Pero é que eu non vexo ninguna vitoria clara aquí, 3 o 4 estamos en segundo. Celta Villarreal podemos sacar un punto. Celta Athletic Club podemos ganar un punto, sumar un punto o ganar el partido. Granada vai depender de estados de ánimo, de estados clasificatorios e demais. E despois Valencia, esperemos non ter que chegar a Valencia. Pero bueno, tamén é eu que sei. Imagínate que ganamos o Villarreal, o Cádiz perde todo, de que perdamos en campo Atlético de Madrid, chegamos contra o Athletic Club un miércoles á noite e podemos celebrar a permanencia. Estaría ben celebrar a permanencia en casa, non? Non no campo do Granada.
Ganamos los de casa, dice M. Ganamos Villarreal, Atlético y Valencia. Pues cuando tal vamos a Europa, M. Pensad en Rayo, Mallorca tamén non son o Granada. Certo. Vamos a ver. Calendario do Cádiz. Getafe, Sevilla, Las Palmas, Almería e Real Madrid. E que perden, e cuidado, porque se lleganas o Villarreal anímicamente verte tan lonxe xa é un golpe. É verdade, Nuria, dá igual en casa ou fora, o caso é celebrala. E é máis, subo a aposta. Se conseguimos a permanencia en Granada, contra o Valencia na última xornada, recibimento para celebralo. Xa está o plan montado. Non sei. Getafe non se juega. Celebrar el qué? Home, celebrar a permanencia, Jota. Eu polo menos vou celebrar a permanencia. Despois da era Benítez que nos papamos estar en primeira división, pois non é pouca cousa. Real Madrid, Getafe, Sevilla, Las Palmas y Almería. Las Palmas y Almería son 2 victorias posibles del Cádiz. Aunque bueno, o Almería si quiere ter un pouco de amor propio, igual se despide da súa afición en primeira cun pouco de ansia. Señor militante que Z nos fala do calendario do Mallorca, que tamén vai estar a pomada. Ten un punto máis que o Celta Mallorca. Aí está ahora. Atlético, Las Palmas, Osasuna, Almería, Getafe. Pois moi parecido ao do Cádiz. A ver que pasa co Atlético de Madrid. Se además o Atlético se despega do Athletic Club nesa cuarta praza. Mallorca, Las Palmas... É que Las Palmas eu non sei se vai ganar un partido e que acabou o ano, a verdad. Creo que leva 5 derrotas consecutivas. Ou 6. Osasuna máis do mesmo. E despois non me gustan os calendarios dos demais. Non me gustan. Mallorca moito máis fácil. Sí, realmente sí. É que claro, o Cádiz tiña un calendario complicado, pero foi salindo do paso. Empate de Mallorca. Bueno, ganou o Granada e ganou o Atlético de Madrid, especialmente. Estos dous. Perdeu co Barça, perdeu co Girona, tal... Bueno. En fin, que hai que ganar os nosos amigos, que... Malo será, hombre, malo será. El peor es el nuestro, dice Quintans. ¿Crees que o peor é o noso, sí? El Cádiz tiene 3 salidas y nosotros non hai que aprovecharlo. Eso é verdad. Tamén te digo, unha das nosas xornadas na casa é Celta Athletic Club un mércores ás 10 da noite. Madre mía, amigos. Eu vou salir do partido cando acabe a rolda de prensa, non sei nin que hora será. Serán as 12:30. 1:30 pasadas estaré en casa. E as 7 de traballar o día siguiente. Dios mío. Pero quen pon un partido entre semanas 10 da noite? Por Dios. Pero tamén somos os mellores. Sí. Tenemos un can lendario. El nuestro es con equipos con objetivos europeos. Es mucho más complicado. Por nome igual non, pero bueno, por o resto, sobre todo que se xogan, pues posiblemente sí. A ver se non toca mesmo co Atlético que se tomou o Cádiz, a mesma versión. Ese partido complicou nosas cousas, sí. O Cádiz, o Atlético de Madrid é certo que fora unha madre, pero DJ por aquí, se juegan a Champions. Non sei hasta que punto, O sea, sí que se xogan a Champions, pero correxídeme se me equivoco. Estaba Athletic Club aí cheirando, o Real Sociedade xa nada, Athletic Club, pero o Athletic Club ven de non gañar nas últimas 4 xornadas e inda que quede cuarto, dalle un pouco igual
porque ganando a Copa do Rei xa vai a Champions, non? É así, ou é Europa League? Como é o chollo ese? ¿Cómo está el tema de las amarillas? ¿Qué jugadores están apercibidos? Pues hasta Limpio Larsen, que es importante. Creo que sigue apercibido una Núñez. Europa League. Vale. Vas a Europa League cuando gañas a Copa del Rey. Non sabía. Pues entonces sí que cambia o chollo. Pero bueno. Joder. Que solo teño ahora. Mirad os últimos partidos do Athletic Club. É que se xa temos que mirar o balance do Athletic Club para que o Atlético veña aquí máis despegado. Ganou o Atlético 3-1, empatou o Granada, empatou o Villarreal e gañou o Madrid. Bueno, non eran partidos sencillos tampouco. En fin, amigos, que xa está ben. Xa está ben de tonterías e de mirar isto. Vamos a mirar o que de verdad nos incumbe. Porque claro, falando de calendarios, o Bergantiño é un trámite que podes pasar perdendo. Pero claro, se non lle gañas a Pontevedra e pai o saco, cuidado, a Londres igual xa chega fora de poder xogarse algo de cara ao playoff. Pero Pontevedra e pai o saco van ser 2 partidos clave, Estade flipando, non sabedes de que estou falando porque non me estou marcando. Cuidado co pai o saco. Encima este partido creo que non vou poder ir porque xogo o puto Celta ás 4:15, tío. Bueno, en fin. Se hai algún pontevedrés aquí que non estará moi contento despois do que fixo o seu primeiro equipo, que se hai algún afeccionado pai o saco, pois ánimo. Pasamos a hablar del Atlético al Bergantiños. O fútbol de verdad, amigos, o fútbol de verdad. Que nos vamos. Moitas gracias a todos, amigos, por estar aquí hoxe especialmente. Non fomos moitos, pero bastante activos. Así que polo menos verte acompañado e con xente falando últimamente, pois oye, guas xa se aguanta todo directo. O señor Aiduneta acaba de chegar e quere que ainda sigamos, pero eu teño que ir dormir a Mona porque levo traballando todo o puto fin de semana. Rique chegou tamén por aí a medio tal. M que chegou pola porta grande porque últimamente dos máis activos aquí polo chat. Militante GZ que síguese resistindo a entrar no Olimpo dos miembros do canal. Militante GZ creo que apostar a algo de se pasa non sei que, fágome miembro. Claro, co difícil co Celta é difícil que se cumplan algunhas destas historias. En fin, Autos Mapi fenómenos. Oye, cando vades comprar un coche en Autos Mapi? Estou facendo moitas noticias de accidentes e digo que ben lle iría un coche de Autos Mapi algún de hoxe. Hoxe, en Verín, un tipo de madrugada estampou o coche contra un muro, reventou con todo de madrugada, Saliu do coche e deixou ali o coche. E ainda seguía ali o coche pola tarde, ali empotrado. Ala, a arañala, di que sí. Este é maravilloso. Ai, Dios mío. Hoxe indo ás 7 da mañá a traballar tuven que soplar. Control da Guardia Civil. Primeira vez que soplo. Consumiu alcohol ou drogas. Eu sentíame literalmente Hugo Álvarez en aquel vídeo da Televisión de Galicia. Bebeu alcohol últimamente? Non. Consumiu drogas na última semana? Non. Bueno, va a soplar aquí, va a facer o control da alcoholemia. Jefe, ojalá viñera borracho. Vou traballar. 0-0. Continúe. Vale, moitas gracias. Pensé que ibas a decir, salió del coche y dijo, vengo de Autos Mapi. Estaría ben. Grazas tamén aos nosos amigos de Las Gradas de Balaídos e seguramente o bocadillo de tortillas se siguen aberto que me mete o entrepecho de espalda nese famoso mércores no partido das 10 da noite
E, por suposto, gracias a Orixe Centro Deportivo, eu últimamente non me estou podendo ir moito ao gimnasio, pero estou cansado de avisarvos que está aí o brao. Señor J, hai que porse en forma, hai que lucir, e para eso hai que apuntarse ao gimnasio. Así que, Roado Grove en Vigo, se va desde a miña parte, inda por sale máis barato, que eso eu agradecería tamén en Ourense, a verdad. Así que, consumiu algún partido del Celta últimamente. Por eso tes esa cara de dormido, ¿no? Bueno, vémonos, amigos. Gracias a todos. Gracias a Marcos por vir desde Vitoria e suscribirse en Twitch. Somos ahora mismo en Twitch, que eso vai baixando porque non se renova automáticamente. Somos 13 suscriptores en Twitch. Moi ben, moi ben. Moi ben. É o segundo mes de Marcos. Moi ben, Marcos. Gracias a todos, amigos. Despedímonos. Vémonos na próxima. A ver se nos salvamos dunha vez. Temos entrevistas, se o sabedes. Hai 2 entrevistas por facer. Unha que se vai facer cando o Celta se salve e outra que vamos pedila de novo porque era un dos requisitos cando cheguemos aos 3.000 suscriptores. Ex xogador do Celta. Hoxe suscribiuse unha persona solo en YouTube. 2.956 suscriptores. Aproveitade estos últimos segundos para darlle like e suscribirvos, evidentemente, se non estades suscritos. Nada, moitas grazas a todos. Estou farto de decilo. Espero que me digades todos que aproveite porque vou cenar. Boas noites para vos tamén. Unha entrevista a Idú, sí. Cando unha entrevista a Idú? Pois mira, eu digo que é máis fácil unha entrevista a Idú xogando no Bayer Leverkusen que xogando no Celta, sendo un canal do Celta. Cousas veredes, amigos, cousas veredes. Boas noites, se estades cenando, que aproveite, se non descansade, que falta nos fai. Que fin de semana. Bueno, por lo menos empatou o Arenteiro aí ao final. Que pasaba eso. Boas noites, buen provecho. Bien, aquí Muras, bien. Cuidado co colacao. Vémonos, familia. Chao, chao.